Muy buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy hablamos de Narón porque presenta diversa programación para los próximos días con respecto a diferentes efemérides. Para hablar de todo ello, esta noche nos acompaña la concejala de Igualdad, Bienestar Social y Política Lingüística, María Lorenzo. Muy buenas noches y Bueno, gracias Ite por venir. Natalia, gracias a vos por convidarnos, darnos esta oportunidad de contar que se fai, por que se fai e para quen se fai o noso traballo na localidade. Que se hace y bastante de cara especialmente a estos próximos días. Con respecto al departamento que le compete, tenemos que hablar del 25N. El ayuntamiento está llevando a cabo numerosas iniciativas que se van a prolongar a lo largo de los próximos días, en donde llaman a actuar y a no callar frente a las violencias machistas. Efectivamente, consideramos que ante calquera causa social, cada individuo, cada persoa que forma parte, que fai cidade, que fai barrio, somos axentes activos. No caso da violencia machista, especialmente, todos podemos detectar, sinalar e frear, que é o que di a última campaña contra a violencia machista e tamén con conductas LGTB fóbicas. Todos podemos sempre, preservando a nosa seguridade, detectar, sinalar e frear. E creo que é un compromiso coa sociedade, cos outros, e que eso axuda a construir unha cidade mellor, máis xusta para todos. Entre las iniciativas que vais a llevar a cabo mañana, viernes, día 21, a las 5 de la tarde, una charla informativa sobre el Centro de Crisis 24 Sí. horas, un centro que se ha implantado hace nada. Recentemente, fai un pouquinho máis dun ano, é unha unidade que queremos que se dea a coñecer pois pola labor que fai. É unha unidade 24 horas da asistencia permanente, gratuita, confidencial a todas aquelas mulleres, persoas, mozas vítimas de violencias sexuais. Consideramos imprescindible que a cidadanía saiba que eso existe, que é un recurso co que podemos contar con asistencia inmediata e un acompañamento moi directo, moi persoal a esas vítimas desta lacra social. Muy importante porque tal vez debido a esa reciente implantación no lo conozcan todas las mujeres. Efectivamente, o sea, é o que pretendemos, achegar á cidadanía, á comunidade, a todas aquelas mulleres que o precisen, que saiban que isto está aí, ao seu alcance, 24 horas e de forma gratuita e confidencial. Formado por un equipo multidisciplinar Sí, que sí, acoge sí. todas sus vertientes. E que traballa codo con codo, bueno, pois con distintas institucións xurídicas, sanitaria, bueno, social. Con respecto a este encuentro que se va a llevar a cabo mañana, ¿quién puede ir? ¿Se tienen que inscribir? ¿Puede pasar por allí quien quiera? Aberto ata completar aforo, convido a todos aquelas que queirades asistir, que queirades saber máis sobre que é, para que é, e poder aconsellar, contar, que acudan mañá ao Centro Manuela Pérez Sequeiros ás 5 da tarde a escoitar aquilo que nos van a contar sobre esta unidade. Sobre un taller que ya no se pueden inscribir porque creo que fue un éxito de participación, así que vamos a hablar de él, pero ya lo siento, llegan tarde. De los días 22 y 29 de noviembre, de 10 a 1, se va a celebrar talleres de defensa personal para mujeres. Efectivamente, levamos varias edicións destes talleres de defensa persoal física e de recurso psicolóxico, de aprender un pouco a como evitar situacións de risco, a como escapar dunha situación de risco, e iso nos lo ofrece un instructor policial e unha doutora en psicología, José Rodríguez e María Comillas. Teño que mirar a chuleta para non cometer o erro co nome. Estos dous expertos en cada súa disciplina van a axudar a todas as nenas a partires de 12 anos, mulleres que se inscribiron neste taller, bueno, pois a ter máis recursos ante situacións potenciais ou reais de violencia. Y vamos al 25N, al día clave, hay una ofrenda floral. Sí, nesta ocasión no Monumento á Muller vai ter lugar a ofrenda floral conmemorando e lembrando, non esquecendo a todas as asasinadas, que xa van 38 en este ano 2025 e 1333 desde que hai rexistro. Entón é importante ter memoria,
porque todas esas mulleres asasinadas xa non están, hai moitas secuelas colaterales neses orfos, nesas familias. Queremos lembralas, aproveitar e dar paso a continuación ao manifesto e á performance, xa me adianto seguramente que me ibas preguntar, da Marcha Mundial das Mulleres, que este ano ten a súa sede para facer ese manifesto e esa performance en Narón, ali no Monumento á Muller. Y otra de las iniciativas que vais a llevar este año es un banco contra la violencia de género. ¿Dónde se va a llevar a cabo? Y creo que va a tener un mensaje. Sí, bueno, como calquera símbolo que tamén nos define e nos manifesta como cidade, nesta ocasión poñemos nesa contorna, onde vai ter lugar a ofrenda floral e a performance da Marcha Mundial das Mulleres, un banco cunha mensaxe de como Narón se posiciona contra a violencia. É algo simbólico, pero que non os símbolos importan, o que vimos a decir. E ali, no Monumento á Muller, creo que é o lugar axeitado, un lugar visible, moi digno, que todos poden ver e que se pasamos por ali nos acordemos de que temos que implicarnos, detectar, sinalar e frear. ¿Ese banco se va a quedar ahí o Sí, es... sí, sí. ya se queda sí, sí, en la zona? Se instalará ali como outro banco máis, como outra pero parte máis. con as peculiaridades. Y hablamos ahora de los puntos violetas y esa importancia que tiene, y especialmente los más jóvenes, y se van a pasar estos puntos violetas por los diferentes centros del municipio. Exacto. Son unos puntos violeta itinerantes, xa en anos previos, aparte do que se fai ao longo do ano, que son talleres de corresponsabilidade, de educación nas relacións afectivos sexuais, eso faise ao longo do ano, cando ven a conmemoración, que non unha celebración, o 25N simplemente un recordatorio, unha parada de ei, isto pasa, non é unha celebración, compre aclaralo. Sempre tratamos de facer intervencións, accións na población escolar e na población xeral. O ano pasado levábamos estes talleres de defensa personal tamén aos centros de ensino e en esta ocasión o que trasladamos é os puntos violeta, dando continuidade ás campañas previas. En Narón, co Fondo do Pacto do Estado, en anos anteriores fixose unha campaña inicial que desde a miña legislatura xa estaba iniciada, Igualdade polos pelos, que era a achega ao personal de peluquerías, a como detectar, crear un clima de confianza se alguén comentaba algún caso semellante, dar indicacións e orientacións de como derivar ou como aconsellar a esa persoa que estuvera pasando unha situación complexa. O seguinte ano fixemos a campaña de ocio nocturno en local pechado, asesorando a todos aqueles hostaleiros e persoal de hostelería que así o considerasen, ofrecer esa formación para saber como actuar ou como detectar potenciais ou reais casos de violencia de xénero ou LGTBI fóbicas. E na anterior campaña o que fixemos foi traballar no ocio en local, en espacio aberto, dando formacións a aqueles integrantes e organizadores dos distintos eventos en lugares abertos. Ademais deso, a campaña incluía a instalación de puntos violetas en grandes eventos, como foi a festa de fin de ano, como foi as festas do Alto, Festival Rock, Fogueteiros. Bueno, que fai o punto violeta? Bueno, pois é como un lugar seguro, pero tamén de formación e información. Non solamente ten que haber un caso, sino un tipo de ir ao punto violeta, buscar que me contades isto que me podedes informar aquí. E agora eso se traslada aos centros de ensino, principalmente porque a población escolar é o futuro. É dicir, a sociedade que estamos a construir está aí. Necesitamos nenos e nenas feministas criados na igualdade. Para saber o que é igualdade e en que consiste, temos que ter información e formación, porque hai veces que queremos normais cousas que non o son.
e creo que a ferramenta para casi todas as cousas na vida é ter coñecemento, é o que nos fai libre para decidir. Temos que, e falando de libertad, o amor e a amistad é eso. Para ter libertad, o outro ten que respectar esa liberdade. E iso a veces se confunde, non? Hai falsos mitos sobre o amor romántico, sobre o que é o control, e hai que loitar contra isto. Queremos seres individuais, libres, que decidan por sí mesmos e que as nosas parexas, os nosos amigos nos respeten e conducir as relacións por aí. Cuestiones que se tratarán, por tanto, en ese punto violeta, para especialmente a la gente joven. Sí, pues, a través de distintas dinámicas, roleplay, documentación que se vai ofrecer, un taller de chapas máis lúdico e dinámico, porque é unha población moi nova e hai que comunicarse de forma axeitada con eses mozos e mozas que están construyendo a nuestra sociedad. Y a ver si se acercan más en estos puntos violetas los hombres, porque en otras ocasiones cuando he preguntado a la gente que estaba en los puntos violetas, dice, se vienen mujeres desde jóvenes a muy mayores a preguntar, oye, esto, pero los hombres son más reacios. Decía na frase anterior, necesitamos nenas e nenos feministas, homes e mulleres feministas que crean, que aposten por unha sociedade igualitaria a todo nivel. Y de esta fiesta, esta efeméride fiesta, no, conmemoración, como bien señalabas, del 25N, nos vamos a otra antes, este domingo, el 23 de noviembre, Día de Narón, día grande de este municipio y también con una programación bastante cargadita. Sí, temos moita actividade en estes días, porque tamén temos o día 21 a gala do deporte, bueno, moitas cousas. Cierto, antes, sí. Pero bueno, volvemos ao fin de semana, o domingo, o día festivo, Día de Narón, se conmemora ese día, bueno, pois porque é a primeira acta que se recolle como de Narón como municipio no ano 1837. Non desde que se celebra desde 1993 e damos continuidade a ese día, este domingo, con, bueno, na Praza 23 de novembro, onde van a ter lugar os actos de celebración, en este caso sí. Empezamos xa ás 11:30 con xogos populares. Bueno, antes la andaina, ¿no? Comienza un poquitín antes. Esa andaina me gustaría preguntarte si aún están a tiempo la gente de participar. As inscripcións están tamén, remataba o mesmo día que o taller de defensa personal o día 18, bueno, pues porque hai que prever, sí, pues, claro. Entón, eso está Tuvo pechado. éxito. Sí, un montón de xente, non recordo os inscritos, pero aínda fai... Había un máximo de 150 plazas, se ponía. Non sei se chegou ás 150, pero por aí chegaba, Sí, a ver, vamos a cruzar os dedos para que o tempo nos acompañe. A ver. Finalmente, decía que no 23N, pero é moi posible, casi seguro que se trasladen os actos ao pabellón por mor do tempo. Claro, xa o advertíamos, pero bueno, finalmente creo que será aí. Estaba esa andaina que empezaba, creo que empieza desde primera hora y después sí que es cierto que empezáis con esos juegos populares, también pensando en los más pequeños. Sí, empezamos ás 11:30, a continuación nos vai acompañar esa parte de Narón, que é a banda de gaitas e pandereteiras de Aixibeira, do noso Padroado de Cultura, que tamén nos define como concello, como aposta política e, bueno, querer lembrar de onde vimos e a onde vamos. Nos vai acompañar nese día tan especial ata as 2 da tarde. Tamén, como en toda festa, vai haber... Que se preste degustación. Degustación, neste caso, de callos e bolos preñados a partir da 1. A partir da 1 empezará o que a degustación. A mí, aquí he hecho en falta una cuestión que no sé si está o no. ¿Qué pasa con la tarta de Narón? A tarta de Narón, este ano... Por lo que ponía en la nota de prensa, es cierto que no he echado en falta la tarta de este día. Pois, é certo. O a lo mejor hai. Non sei se no postre, outros anos houbo. Por eso. Claro, sí, nos que vaya la gente que descubra. Que descubra, pero sí que é verdade que falamos dos callos e dos brolos preñados, pero non da tarta de Narón. Pero sí, é certo, non sabería dicir se igual hai postre. Habrá que verlo. E despois sigue la música. Facemos unha parada ás 2 da tarde para a banda de gaitas e cantareiras de Narón e nos vai acompañar o grupo de maiores de cantos de taberna dos nosos centros comunitarios. Bueno, é unha iniciativa que sale deste grupo, que
acollemos con moito agrado, estou desexando escoitalos, nos brindan unha canción e estamos desexando escoitalos. Creo que é moi importante que a comunidade este na comunidade. Podemos decir con moito orgullo que temos moitísimos grupos na comunidade centralizados, periféricos en todas as parroquias de Narón, achegando ocio, ocupación, socialización, non só en maiores, sino tamén nos grupos interxeracionais. Hai un programa concreto de envellecemento activo, pero hai un programa moi dinámico, con moito éxito nos nosos centros. Todas as parroquias teñen un centro cívico, e podemos decir con orgullo que creamos moita comunidade, e a comunidade ten que todo eso hai que visibilizalo, e que mellor ocasión que no Día de Narón un deses grupos que se brindan e que son activos, volvemos a decir, parte deste grupo a iniciativa e nos acollemos, pero insisto, todos somos responsables do que pasa, todos contribuímos ao que pasa ou ao que debería pasar e non pasa. Temos que movilizarnos, significarnos e estar aí, formar parte. Vamos a dejar de lado estas efemérides porque me gustaría también preguntarle por otras cuestiones, como por ejemplo ese encuentro que mantuvieron hace poquito con la asociación Alcer Coruña, creo, para ver vías de apoyo siempre que tienen con el ayuntamiento. Sí. Desde hai anos Alcer colabora e Narón colabora con Alcer, sí que están en moitos outros concellos porque non pode ser de outra maneira. A enfermedade renal ten moitos daños colaterales, hai veces teñen un debut moi precoz, pero despois a veces co paso dos anos tamén moitos maiores padecen enfermedade renal crónica, a veces nos condena a estar enganchados a diálisis para poder manternos con vida. Ten moitas repercusións a moitos niveles, alimentario, necesitamos facer exercicio, bueno, unhas labores de educación, de acompañamento que esta asociación leva anos facendo con miles de usuarios, porque son miles as persoas. E consiguiendo moitos hitos. Sí. Non cabe duda que non teñen moito máis que demostrar, teñen moita historia e nos queremos estar aí apoiándoos e continuar mellorando a colaboración do Concello con eles, porque a verdad que o feedback é moi bon. Vamos a hablar, centrarnos de nuevo de su departamento, en este caso de política lingüística. Me gustaría preguntarle por dos programas, Guizo y Apego, que creo que deben de ser un gran reclamo popular, porque no hay año que no estén presentes. Sono e a verdad que me dá moita satisfacción que sea así, porque a lingua galega non vive os mellores momentos nos últimos anos. Nos vamos a estar sempre aí promocionando, bueno, pues ese sinal de identidade que nos enriquece. A proba é esta entrevista, ¿no? Nos estamos comunicando perfectamente, nos enriquece, nos fai mellores, nos define, é a nosa historia, estamos intentando de que esa población, como falábamos fai un momentiño respecto á violencia machista, socialice en galego. E non só o estudie na escola, porque eso a veces non é suficiente. Probadelo, pues son outros idiomas que estudiamos, pero non somos quen de falar con fluidez. Queremos esa fluidez da fala. Entón, elaboramos estes dous programas para a socialización dos máis novos en lingua galega. Como socializamos? Pois facendo cousas, ou que nos conten cousas. Cos máis meniños, que son o grupo de apego, que ata os 6 anos, pois, bueno, hai que adaptar as actividades ao rango de idade. Mira, ainda onte estaba no local social de San Xiao, que é onde se desenvolven o programa Apego, todos os mércores que corresponde, facíamos un taller de elaboración de instrumentos e botamos unha cantada, que para eso son os instrumentos, son os pandeiros, e o aforo estuvo completo desde o primeiro momento. É moi agradable ver que eso ten éxito, pero compre aclarar que tanto o programa Apego, que é un programa colaborativo do que forman parte múltiples concellos, convido a que cada vez sexan máis os concellos que se unan a ese programa, porque ten moito éxito e che devolve moito, non? Deses nenos que queren socializar en galego, esas familias que apostan por eso. Que non é unha actividade cultural máis, que sale de normalización lingüística,
que pretende a socialización en galego, quero dicir, hai outros momentos para facer actividades culturales, pero eso ten esa finalidade. E o programa Guizo, que é un programa propio do Concello de Narón, Guizo que Carabullo, Pau, chamámoslle Guizo, de 6 a 12, bueno, de 6 a 12, non hai límite por riba, si por baixo, polo que falábamos, hai que adaptar esas actividades. Son en contornos naturais, da relación con medio ambiente, aproveitamos as dúas cousas. E tamén, bueno, o vindeiro 29 é un taller de ornitoloxía teatralizado, estou deseando formar parte dese taller. E o mesmo, o aforo casi sempre se completa, porque, bueno, claro, son actividades que requieren de moitos materiais, de moita... Moi interesantes e diferentes, la verdad. Moi diferentes, de imprenta. Fixéramos, a última vez que estive aquí, estábamos pendentes de facer un de cianotipia, que era impresión a través do sol, bueno... Sí, sí, son talleres que creo que es difícil encontrar en outro lugar, así. Sí, sí, a verdad que dan os nenos, os pais e nos mesmos moi satisfeitos. Programas que finalizan ahora, las últimas sesiones de este año, pero que comenzarán de nuevo. Eso continúa. Continúa, que no se preocupe, se prorrogan. Vale, de acuerdo. También va a comenzar una nueva edición del Club de Debate a Lingua. Sí, o Club de Debate está por saberse cantos centros de ensino van a participar. Hai unha campaña, primeiro, de que centro de ensino secundaria vai participar. Cando participan hai unha fase clasificatoria e unha fase, bueno, de semifinal e final. En ambos casos se forman a eses grupos, bueno, estrategias de dialéctica, de debate, e é moi agradecido, bueno, pues porque é unha pelea moi chula. E o mesmo, en lingua galega, quero dicir, isto se podería facer desde ensino, pero non, se fai desde normalización lingüística. Non é unha actividade propia, é unha aposta tamén do Concello de Narón, queremos estar aí, pero é un proxecto colaborativo con moitos outros concellos. Outros anos houbo grupos, e agora estamos, esta semana que ven, sabremos se hai grupo para concursar. También me gustaría preguntarle por esos folletos que han hecho de tradicións do outono. Sí, as escolas infantís municipais, bueno, nos fan unha proposta e da mesma maneira que cando Cantos de Taberna nos fai esa chega, dicimos, isto é fantástico, temos que facelo, vamos para adiante. Bueno, nos piden un pouco de uns folletos para traballar cos máis miúdos e miúdas sobre tradicións do outono, pero vai ser ao longo do ano. Empezamos en este trimestre coas tradicións do outono, haberá outro, Samaín, Magosto, Esfolla, todas esas cousas que acontecen en Narón e se celebran en Narón. Outro que se entregou fai 2 días ou 3 ás escolas sobre o Nadal e tamén do Día de Narón. E agora estamos xa para pechar o de febreiro. E contando que cousas pasan en Narón, nos ubican no tempo, no costumbrismo e tamén as poblaciones nos orientamos en esas costumbres, en esos tempos, en esas cousas que celebramos. Para finalizar esta entrevista ya, ¿cómo se presenta dentro de sus departamentos que gestiona el 2026? Bueno, sabedes que gobernamos en minoría, que a veces eso non é doado, pero bueno, estamos traballando arreo, bueno, pues por cuestións de benestar social, maiores, nenos, igualdade, cultura, lingua, e son apostas nas que, quero dicir, sempre se nos vai a encontrar a Narón para facer frente a estos retos, áreas de mellora. Insisto que hai cousas nas que queda moito traballo por facer. Como Concello chegamos a donde podemos, pero queremos chegar hasta aí, hasta donde podemos. E, bueno, a disposición é boa e son optimista e sempre me gusta ter esperanza de que as cousas se poden cambiar. Creo que é fundamental, senón é o que nos move e para que estamos aquí, non? Pues con qué mejor que con este mensaje finalizar las cosas se pueden cambiar. María Lorenzo, como siempre un placer poder tenerte aquí esta noche. Gracias a vos por brindarnos este espacio siempre. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM en la 90.6. Que pasen una feliz noche.